Hai que dicir que foi un home moi prolífico, polifacético, e que sempre tivo presente na súa obra a xente e a paisaxe da súa Valdeorras natal. En Ourense, a doña Beatriz Fernández Fernández, directora territorial da Consellería de Presidencia na provincia de Ourense. A don Aurentino Alonso, alcalde do Barco de Valdeorras, representantes dos concellos e convidados e asistentes en xeral. Sexan todos benvidos. Autoridades, sean, repito, don Edad pedidos, público en xeral, socios, compañeiros da directiva. Supón para min unha grande honra e unha fonda satisfacción presidir este acto no que se lle fai xustiza a un valdeorrés que dos anos permaneceu inxustamente esquecido na terra onde naceu, a que amou profundamente, á que regresou con frecuencia, onde deixou pegada luminosa as súas paisaxes e onde desexou que as súas cinzas reposan espalladas para sempre. Dende hai moitos anos soñaba con ver cumprido este anhelo, que agardaba facer realidade antes de partir eu tamén no derradeiro camiño. Hoxe síntome verdadeiramente feliz, coa mesma emoción e ledicia que experimentei cando incorporamos ao cadro de valdeorreses ilustres a outro grande artista e poeta da nosa terra, inesquecible Xosé Porto, o Cisne de Baroxán. O nome de Xesús Díaz Ferrer pasa desde hoxe a formar parte do cadro de valdeorreses ilustres no Instituto de Estudios Valdeorreses, ocupando así o lugar de honra que por méritos propios lle corresponde na memoria colectiva da nosa comarca. Vamos continuar o acto, pero Señor Martínez Alejandre, sendo os escritos de los institutos Lauro Olmo y Marta Gisela, que apoyan a solicitud de tal designación, dedicándole al artista las más altas calificaciones, y en uno de dichos escritos un dossier sobre la vida y la obra de Ferrer. A la petición del solicitante se unen los 10 directivos reunidos así con creces la exigencia de que sean miembro, menos 5 número de solicitantes de nominación. Los directivos de la EV que suscriben entienden que don Jesús Díaz Ferrer reúne todos y cada uno de los requisitos que le hacen acreedor de tal distinción, ello al amparo de lo dispuesto en el artículo 11 de los vigentes estatutos, por lo que se rige esta asociación. En el dossier se adjunta al señor Martínez se presenta una exhaustiva relación de galerías del mayor prestigio en las que ha expuesto el artista tanto en España como en Francia y diversos países, así como comentarios acerca de su obra de los prestigiosos críticos de arte. Obras de Díaz se encuentran colgadas en diversos museos y colecciones particulares del mundo. Surrealismo, costumbrismo y abstracción. Ningún material fue ajeno, madera o cualquier otro que se le sirviera para dar base a plasmar sus paisajes, bodegones.